Había unha vez un coelliño branco. Un día foi buscar coles á horta para facer un caldiño. Cando o coelliño volveu á casa, atopou a porta pechada e petou. "Quen é?" preguntou un vozarrón desde dentro. "Son eu, o coelliño branco, que veño de coller coles e vou facer un caldiño." "Pois eu son a cabra cabresa, e como non marches, sáltoche encima da cabeza." O coelliño foise dalí correndo á présa. Andando, andando, o coelliño atopou un boi e pediulle axuda. "Eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra caburra, que me salta encima e me espaturra. Queres vir comigo?" Eu non vou, que teño medo", dixo o boi mentres marchaba. Mami. Mami. O coelliño seguiu andando e atopou un can. "Eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabraza, que me salta encima e me esmagaza. Queres vir comigo?" "Guau, guau, guau. Eu non vou, que teño medo", dixo o can mentres marchaba. O coelliño seguiu andando e atopou un galo. "Eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabralla, que me salta encima e me escangalla. Queres vir comigo?" "Quiquiriquí. Eu non vou, que teño medo", dixo o galo mentres marchaba. Ai, dale, Martín, vamos. O coelliño seguiu andando cada vez máis triste, sen esperanza de poder volver á casa. Pero atopou unha formiga que lle preguntou: "Que che pasa, coelliño branco?" "Que fun buscar coles á horta, volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabruxa, que me salta encima e me esbabuxa." "Pois eu vou contigo", dixo a formiga. "Non lle teño medo a unha cabra caprina." E os dous volveron á casa do coelliño e petaron na porta. "Aquí ninguén entra", dixo un voceirón desde dentro. "Xa está a cabra cabresa, que vos salta encima da cabeza se non marchades á présa." Cabresa e formiga, vamos. E dixo a formiga: "Pois eu son a formiga rabiga, como non abras, fúroche a barriga." A cabra cabrisa deulle un ataque de risa. Entón, a formiga rabiga entrou polo burato da pechadura, achegouse á cabra e zas! Meteulle unha picada no bandullo. A cabra fuxiu como un foguete dicindo: "Eu son a cabra cabresa e a esta casa non volvo porque non me interesa." Nico, vamos. A formiga rabiga abriulle a porta ao coelliño branco. Coas coles fixeron un caldiño. Comérono e a min non me deron porque non quixeron. E colorín colorado, este conto está rematado. Eh.